Boas noites, imos coa información deportiva. O Baliño, Cabo de Cruz, xa equipo de Primeira Galicia. Os crucenses impuxeronse ao Berta no último encontro da promoción e firma un ascenso histórico para o club. A vindeira temporada, a Primeira Galicia contará cunha cara nova na comarca. Por primeira vez na súa historia, o Baliño Cabo de Cruz competirá na categoría logo de conseguir o tan ansiado ascenso. Este feito histórico para o club fixo ser realidade esta fin de semana cando o equipo crucense se impuxo por un dous o no partido de volta da final da promoción facéndose cunha praza na primeira Galicia logo de anos de intentos. Pois a verdade é que para o club é unha ilusión tremenda. Eh, só outro día despois do partido ver as caras de emociones da xente toda que xa non só da xente do club, xa non a xente de fora foi, pero espectacular para eles é, pois, pois facer historia na, neste pequeno povo que, que somos. O Baliño chegou a este encontro cunha vantaxe conseguida no partido de ida de 2 a 0 sobre o seu rival que saíu polo partido. Sen embargo, foron os crucenses os que se adiantaron no marcador no minuto 15 e novamente perforaron a meta do Bertamiráns no 44, que fixo o definitivo 1 a 2 no 85, resultado que ponga guinda a temporada para o Cabo de Cruz. tempada foi un pouco digamos, turbulenta non a nivel de entrenos. A nivel de entrenos foi, foi xeñal, porque todos se, se comportaron xeñal. Eh, o que sí que foi, foi eh, con moitas lesións. A Ademais lesións inevitables, porque eran lesións de fortuitas, de golpes, de... tuvemos moitas durante... Durante, o, durante a tempada, eso pois pues, mermou sobre todo co, corribais directos que que non conseguimos acabar bons resultados e agora recuperamos a toda esa xente, a todos estaban moi implicados e na parte do ascenso, pois bordámola, a verdade que o que fixemos moi ben. Unha campaña que comezou en setembro e rematou esta fin de semana na que se logrou un obxetivo moi perseguido pero onde tamén se fixe notar todo o traballo realizado ao longo dos últimos anos. Vou llegotar tamén flores a, a todo o que fixeron antes, porque non só se trata de, de, deste ano. Digamos que xa houve outra xente implicada en outros anos, que isto foi un proceso largo, eh, pois quizás empezou isto eh, un antigo entrenador do cabo, que tamén é daqui, Nichelo, que trouxo a, a este tipo de xogadores para facer este tipo de, de fútbol, digamos, un pouco máis, máis combinativo e, eh, e eh, pois eu por certo con el estuve de xogador e tamén estuvemos moi moi a gusto, estuvemos cerca de de conseguilo. E, eh, o ano anterior vos o fachán pois tamén estuvo moi cerquiña de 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 conseguilo, entonces digamos que non só foi unha clave de, de deste de, ano, sabes? Deste ano si, sí, eh, quizás o mellor fixemos o que o que nos faltaba, traer un par de xogadores diferenciales e goleadores, máis algún máis que, que fichamos, e seguimos ou continuamos o, o traballo que, que fixeron eles. Esta campaña recolleron o froito de todos eses anos de traballo. O adestrador do equipo tamén fixo especial mención a un elemento diferenciador a súa afección. Porque unha vez que non consigues eh, rematar primeiro e ascender directo, tiñamos unha promoción e tuvemos pois, quizás a, a, suerte de, de, de ter tres partidos seguidos na casa e, foi impresionante, foi eh, eh, pois, espectacular, todos eh, volcados, e o campo cheo, e, incluso esta semana que xogábamos fora en, en Bertamiráns, mirabas desde o banquillo que vías toda a grada, eh, mitad da grada era de Cabo de Cruz, a outra mitad ali, e despois por fora eh, había máis xente de Cabo incluso que, que dali, entón, tío, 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 é que, é que iba, iba solo, os xogadores iban solos, era imposible non, non esforzarse, por, porque que era imposible, imposible. Os xogadores, o equipo técnico e a directiva aínda están a saborear este bo resultado, polo que ata dentro duns días non se comezará a preparar a vindeira temporada. Bueno, eso estamos eh, para dentro duns de días, porque bueno, ainda vimos a, a sentar igual a falar ou, bueno, miraremos a as solucións que hai, bueno, si sí, eles están xa con moita ilusión de, de empezar a da tempada que ven, pero bueno, aínda estamos eh carresaca da, da celebración como para como para pensar tan rápido en no que facer. A festa de celebración comezou o domingo sobre o céspede do Bertamiráns tras firmar este histórico ascenso. Agora só queda disfrutar do conseguido nunha categoría superior.